Lousame contará cun orzamento de case 3,6 millóns de euros para o 2023. Haberá investimentos en todos os ámbitos e tamén se desenvolverán diferentes obras para mellorar o municipio. A Corporación Municipal de Lousame aprobou no último pleno o orzamento para o actual exercicio. O total inicial ascende a preto de 3,6 millóns de euros, e no que terá unha gran relevancia os servizos sociais. Resaltar que un 26% vai para servicios sociais. Nos queremos que o Concello de Lousame siga sendo, como estes 4 anos, un concello que atende sobre todo as persoas, que atende a igualdade, e para a igualdade é imprescindible a conciliación. Eu creo que fomos dos primeiros concellos na zona en que se estableceu o servizo de concilia, E que seguirán potenciando con estes orzamentos recentemente aprobados e que contemplan, ademais, numerosas obras. Sería a pavimentación de Carantoña a Beixón. Esa é unha vía que está feita unha parte, pero o obxectivo é facela toda. Que pasa? Que agora nos vai a quedar a ponte sin ensanchar, porque hai que facer un proxecto aparte, mandalo a augas e retirar dali o bombeo que está pegado á ponte para poder anchealo, pero iso é posterior. O que temos ahora metido no presuposto é dende o inicio da carretera, que é a carretera da Diputación, da estrada que limita cada Diputación, donde está tamén a bifurcación para Carantoña, ata a pasar as casas de Abeixón. Tamén se inclúe unha actuación na estrada que une Aldariz co cruce de Bruzor. A pavimentación de 2 camiños en Guiende, a mellora do viario en Cruído e o acceso ao Castro e o que antes mencionei, que era os arredores da carretera da igrexa de San Xoán de Lousame, un acceso tamén desde a carretera da Diputación que vai ao Confurco ata a outra actuación que era a Praza de Seoane, o sea, a subida hacia aí. Outro proxecto é o ensanche de Pousada, que se acometerá este ano, ademais de impulsar e ampliar os parques infantís. Temos agora, nunha subvención que pedimos por fondos líder, un parque na parroquia de Vilacova, aquí, e estamos buscando un terreno para adquirir en Aldea Grande. Está nun sitio que está cerca do río, que a parte moi céntrico, e que ali tamén hai bastantes nenos e hai que facer que se sente poboación e que sea para as familias pois atractivo vivir en Lousame. Tamén hai unha partida para o saneamento, tanto para o Colexio da Silva como para outros puntos do municipio. Os veciños de Rimes que están sen saneamento van a un bombeo que tamén vai no orzamento para que podan ir a esa depuradora. Todo eso serán actuacións. O bombeo xa vai incluído neste proxecto, pero logo todas as ramificacións que haxa que facer do saneamento teremos que ir a facendo dende o Concello según vai permitindo a dotación orzamentaria. Para a Casa da Cultura xa veu aprobado dende a Consellería de Cultura 50.000 euros e están incluídas no orzamento, e para a calefacción, que agora mesmo consume moitísimo, outro sistema e mellora, non? A alcaldesa de Lousame sinala que son moitas actuacións que se acometerán con estes orzamentos.